Somos a Despensa de Lugo, estamos no lugar do Ribeiro, parroquia de Arbecedo, concello de Coristanco, na Costa da Morte. Eu son Lucía Calvo, son unha das partícipes da Despensa de Lugo, digamos que fundadora, xunto con José. José é o meu marido, pata fundamental deste proxecto, un proxecto que parte da base da tradición de generacións pasadas. Xa os nosos avós se dedicaban a tratar os produtos do campo, a cultivar e a vender estes produtos. A Despensa de Lugo esencialmente é economía circular. Sempre se fixo esterco, que lle chaman agora compost. Esterco sempre se fixo, sempre se respetou a terra, sempre utilizamos esas vainas que quedaban para poder incorporar como materia orgánica á terra. Sempre os gestores de residuos desta zona de Bergantiños foron os animales. Nos contamos con cabras, ovellas, conexos. Pois a Despensa de Lugo planta patacas, hortalizas, legumbres, fabas en general e algunha cousiña particular dentro do que son as legumbres. Producimos tanto pataca Kennebec como fina de carballo. A fina de carballo é unha variedade que merece un paréntesis. Non podemos olvidar os produtos que tiñan os nosos antepasados. E a fina de carballo é unha variedade autóctona da zona da Costa da Morte, da zona de Galicia, pois merece un sobreesforzo. O noso produto estrela é o guisante galaico da Despensa de Lugo. É un guisante bagua, moi tierno, especialmente colleitado ca nosa propia semente. É moi valorado a nivel europeo. Enviamos guisante bagua a Austria, Dinamarca e os mellores restaurantes de Francia. Danos moito orgullo que o noso guisante se poida tomar na Torre Eiffel. A Despensa de Lugo non só quere potencia o emprego na mesma empresa, sino que o que quere é reflejar eso que vimos cando éramos rapaces, esa economía de subsistencia, esa economía agraria que houbo e siga habendo cada vez menos na Costa da Morte, que quede no seu arraigo, non? Porque do campo podese vivir, e campo temos, o campo produce. Entón, o que queremos é que a xente vexa que é posible, non? Dar digamos, un ánimo de decir co campo pódese vivir, é unha maravilla vivir no campo, é dicir, en resumen, que do campo pódese vivir. Definir a Despensa de Lugo con todas as súas ramificacións nunha sola frase, considero que é imposible.